desta charla é que temos como convidado moi especial a este cadro, a derradeira lección do mestre. Ali hai antes comentei, pero non estabades todos, se alguén naquel cartel que hai na porta, que hai un código QR que podedes descargar co móvil, temos nada, un pequeno test, un formulario con algunhas preguntas alrededor do cadro e que ten que ver tamén ca obra. Se vos apetece facelo, facedeo. E eu vou ir seguindo un pouco tamén, como vou utilizar, digamos, as preguntas do test un pouco como guión, ¿no?, para conducir. Así que un pouco a idea tamén é que, como é un test que se basa en facer preguntas, pois traslado vos eu tamén algunhas das preguntas e vamos así un pouco a partir dese preguntar e responder e comentar, pois vamos a ir avanzando e a idea é contarvos cal é a conexión deste cadro coa obra que vamos a presentar a fin de semana que ven. Pero, hoxe, un pouco o centro é pois falar deste cadro e do contexto no que foi creado e no contexto cando chegou por primeira vez tamén a Galicia. Pero, bueno, creo que tamén, supoño que xa o miraríades, non? Pero, bueno, creo que está ben tamén, bueno, botarlle un ollo, non? Miralo así por unha vez, o cadro, isto é unha reproducción que fixemos nós e mantén as mesmas medidas que o cadro original, e incluso o marco tratamos de que fora máis parecido, un pouco para trasladar un pouco a mesma impresión que pode dar para aquela xente que pudera ver tanto na exposición que se fixo aquí como a xente que vai a Buenos Aires, que están, logo falaremos disso. Pero, bueno, non sei, velo así un pouco agora, ou coa mirada coa que traía desde fora, e un pouco despois da charla, non sei se cambiará algo, pero a mellor hai algunha percepción sobre o cadro que pode cambiar, non? Por verlo antes e despois. Bueno, antes tamén, como vamos a relacionar este cadro coa nosa obra, nada, un pequeno apunte que me parece así, bueno, interesante, que é como un grupo de teatro chega a facer unha obra sobre un cadro como este, non? E é contarvos un pouco eso, como ese momento inicial onde un grupo de teatro, en este caso nós, decidimos, non?, que vamos a facer unha obra sobre algo, é un momento para nós moi delicado, non? Cada vez máis delicado. Porque, bueno, vamos a entregar moito tempo da nosa vida, non? Porque os procesos que nos facemos a veces pues, nos implican 2 ou 3 anos, non? Mínimo, vamos a dedicarlle un esforzo, vamos a dedicar un tempo, e canto maiores nos vamos facendo, como que apreciamos máis ese tempo, non? Que vamos a dedicar a algo. De alguma maneira tamén do que se trata é entregar esa parte da nosa vida a non este cadro, pero sí a este proxecto, non? Entón, bueno, saia mal ou saia ben, saia millor ou saia peor este traballo de cara ao público, polo menos, non, que quede evidenciado sobre o escenario que hai un pedazo de nós que está aí sobre o escenario, non? Logo xa entramos en que nos guste, nos interese máis e todo iso, non? Pero digamos que para nós facer teatro hoxe tamén implica isto, non? Que en cada obra que facemos, en cada escenario que pisamos queda un pedaciño da nosa vida. E nós normalmente para decidir, para tomar esa decisión tan delicada, somos así, bueno, realmente nos acercamos aos temas como desde 2 lugares e casi que nos que se cruzan casi sempre estas cuestións. Unha é que para escoller a idea sobre a que vamos a traballar, pois intervén moito o azar e ao mesmo tempo tamén intervén moito a deliberación, no sentido de que aínda resistimos como grupo, que non é fácil, e hai unha serie de toma de decisións como esta de que sobre que idea vamos a traballar que son produto dunha discusión, no? Intensa, aberta, digo deliberativo nese sentido de mirar moitos pros, os contras, que pode significar para nós, que interés pode ter para o público, facerse moitas preguntas e respondelas para tomar esa decisión. E por outra parte tamén intervén moitas veces o azar, non? O azar significa non ter sorte na vida, no noso caso, vamos, en este sentido no que estou falando, sino de estar como coas orellas moi abertas, facendo unha escoita do que pasa ao noso arredor,
E desa actitude, non, de escoita, moitas veces pois o azar sucede, chamamos de azar e a mellor non é tal, non? É dicir, como que estamos moi pendientes e pescamos, non, esas ideas que nos parece que chegan por casualidade, pero que seguramente non foron por casualidade. E logo tamén intervén algún tipo de criterio, non, que utilizamos, e é que os temas que vamos a tratar, pois que digamos que teñan que ver digamos que teñan algún impacto na comunidade onde surden, non? Non sei, por exemplo, fai uns anos fixemos unha obra que era Eroski Paraíso, que era sobre unha sala de festas que había muros que se transforma nun supermercados, nun Eroski, non? E de repente era unha historia que a nos interesaba porque podíamos contar algo que impactou nunha comunidade, neste caso podía ser unha comunidade pequena como a de Muros e toda a comarca, non? E que de alguma maneira transmite unha idea de transformación dentro desa comunidade, non? Pois de como había unha xente que se socializaba nun espazo onde se iba a bailar, a como agora a mesma xente vai socializar a un espazo onde o que se fai é comprar, non? E, bueno, pois aí ese tipo de cuestións tamén as temos moi en conta, non? E logo tamén que de alguma maneira é algo que impacta, unha historia que impacta no noso presente, non? Estamos traballando moito coa memoria, pero sempre nos achegamos á memoria desde o impacto que provoca no noso presente. Por exemplo, bueno, en este caso, en Nevermore, é unha obra que fixemos fai algúns anos e trataba sobre a catástrofe do Prestige, pero realmente fixemos esa historia ou contámola desde un presente que estaba impactado pola pandemia, polo coronavirus, non? E entón era como podemos relacionar aquel momento que estábamos vivindo 2020-2021 impactados polo coronavirus e facer esa memoria da catástrofe do Prestige e ver se existía alguna conexión, non? Que non se trata simplemente de ir a aquel lugar para facer, digamos, un achegamento pois, de memoria ou nostálxico, historicista. En principio, sempre nos interesa chegar a esas historias desde o presente. E neste caso, pois, operamos da mesma maneira, non? Cando este cadro estivo exposto en Galicia fai uns anos, tampouco é que eu nin estive nesa exposición, non vi o cadro nunca en directo, pero hubo algo que nos conectou o cadro co que representa o cadro, que foi bueno, cando decidimos tamén facer unha obra de teatro e temos esa idea aí, olvídeme de decir un detalle, e é que sempre hai un elemento que actúa como detonante, non? E en este caso é importante o detonante porque foi ese acto, cando trouxeron o cadro no 2018, non sei se sabedes que antes da inauguración fíxose como un acto con algunhas autoridades que estaban ali presenciando a apertura da caixa na que viña o cadro, non? E era como un acto moi extraño, moi inédito, non? De que de repente as autoridades asistan a un acto moi técnico que normalmente do cal só participan pois, os técnicos, non? Que van a abrir a caixa onde ven unha obra de arte e van a pois, comprobar que está en boas condicións, nas mesmas boas condicións chega que tiña cando saiu do sitio onde estaba, non? Pero aquí se convertiu ese acto técnico nun acto con representación política e das autoridades. Estaban varios membros do goberno, presidente do goberno, representantes de todos os partidos con representación parlamentaria e algúns colectivos máis que estaban ali presentes. Un grupo reducido de apenas 15 persoas que eran as que estaban como oficialmente participando. Entón, ese acto a nos foi o que nos chamou moito a atención, non? De como se organiza, non? A recepción oficial dun cadro dentro dunha caixa, non? E despois, en ese acto, só había un micro e só falou unha persoa, non? Que era o presidente do goberno. E entón, bueno, estaba todo montado de unha maneira que a nos parecía como que aí había unha intención narrativa, non? Había como un goberno que estaba organizando un acto inédito para querer contarnos unha historia, non? Un pouco é a lectura que nos facemos, non? E entón, pois dixemos, cando alguén quere contar unha historia, como mínimo vamos a mostrar un
mínimo interés, no? Para facer unha lectura desa historia. De alguna maneira, seguramente, todos os gobernos están todo o tempo querendo contarnos historias, no? Pero tamén nós como cidadáns temos a capacidade de ler esas historias, no? De ler entre liñas incluso. E creo que canto millor leamos as historias que nos conta un goberno, seguramente millor será ese goberno. Entón, bueno, isto é así un pouco metafórico, se queredes, pero de alguna maneira esta obra é un intento de lectura nosa como cidadáns dunha historia que nos quere contar o noso goberno. E espero que con esta obra milloremos o noso goberno, así como idea utópica. Pero bueno, si queredes é como un objetivo así moi de fondo. Pero bueno, eso, nos están contando unha historia, nos dedicamos a contar historias e nos interesa moito máis, e entón entramos aí un pouco a trapo deste lazo que nos manda o presidente do goberno, convertíndose en un contador de historias. O que pasa que nos parecía que era un acto demasiado reducido, non? Con 15 persoas ali presentes e solo unha persoa que conta a historia. E entón, o primeiro que fixemos, precisamente, foi elaborar un test, facer unha reproducción do cadro que ali solo puderon ver unhas poucas persoas, e desde novembro de 2024 andamos por toda Galicia levando esta reproducción do cadro da derradeira lección do mestre, asociado a un test que, digamos, é unha relación de unhas poucas preguntas que lanzamos a xente que pasa por diante do cadro ali naqueles lugares onde o puidemos colocar, ou en este tipo de charlas que tamén participan un pouco do mesmo espírito e que non ten outro objetivo que ampliar aquela conversa que o presidente do goberno dirixiu solo a aquel pequeno grupo de persoas. Entón, toda esta operación de facer a reproducción, asociar a un test e recibir as respostas, para nós é un acto no que estamos ampliando unha conversa que en principio foi moi reducida, pero que nos parece que é unha conversa da que debemos de participar como sociedade de outra maneira. Ata agora, agora entro no test, na enquisa, digamos, ata agora, bueno, nos tivemos exposto o cadro en distintos lugares, fixemos tamén, bueno, unas cuantas charlas parecidas a esta, e ata agora recibimos aproximadamente como 600 persoas que contestaron estas preguntas, esta enquisa. Non temos unha ambición cuantitativa, pero digamos que sai un grupo de persoas significativa a hora de saber un pouco cal sería un pouco a liña que sigue esta conversa unha vez que sae a sociedade. Procuramos tamén buscar puntos de equilibrio, no sentido de que contestaran a enquisa persoas máis novas e persoas maiores, que viviran nunha cidade ou que viviran fora dunha cidade, e, bueno, finalmente creo que máis ou menos ese equilibrio conseguímolo. Esta enquisa contestouna desde un neno de 11 anos hasta unha persoa de 78 anos, digamos que nos movemos nese rango de idades, e conseguimos que as responderan persoas que viven en 79 concellos de Galicia. Sí que fundamentalmente da provincia da Coruña e de Pontevedra, pero máis ou menos está representada así toda Galicia. Entón, bueno, digamos que conseguimos ampliar un pouco esta conversa. A primeira pregunta, desde logo, é se coñecedes este cadro. Vou vos lanzando as preguntas e despois digo vos un pouco por onde van as respostas. Coñecédelo, ou coñecíadelo? Sí. Bueno, aquí a mellor chegamos ao 100%. Na enquisa non tanto, pero estábamos como alrededor do 90% de persoas que din sí, eu coñecía ese cadro, da xente que quiso responder. Sabedes quen o pintou? Non hai dúbida aí. Aquí, as respostas, bueno, hai que ter en conta que tamén levamos o cadro nos cuantos institutos, estivo en algunha biblioteca universitaria, en algunha facultade, fixemos iso un pouco para forzarnos a baixar os rangos de idade, non? E aí, claramente, isto interfire na enquisa, pero tamén dá unha mostra de realidade, non? Que o pintou Castelao, si tamén, pero, digamos, maioritariamente, casi toda a xente que o respondeu relaciona este cadro con Castelao.
A segunda pregunta é si sabes quen é Castelao. Sí, Douno, por suposto. Pero a seguinte pregunta é, pero para ti, Castelao é, sobre todo, que cousa? Escritor, non? Claro. Pero espera, non nos adiantemos que un enquisa. Está ben. digo, despois entrar. Nos ofrecíamos unhas poucas respostas. É certo que cometimos un erro metodolóxico porque non nos dedicamos a isto das enquisas. Que se poden marcar todas. No, que pusemos unha que era outra que ti queiras dar, no? E entón aí abrimos a caixa de Pandora. Pero bueno, principalmente a xente respondeu as que nos propoñíamos, que era un escritor, un artista, un político, un médico, un humorista ou un galego ilustre. Entón, se tiverades que escoller unha, cal escolleríades? Galego ilustre. Sí. Todos nos inclinamos por galego. Vale. Esta é a resposta mayoritaria, non tanto como aquí, pero sí, como xa preguntamos máis veces, por que escolledes esta? Porque non sabemos cal escoller das Engloba moitos Exacto. Entón, bueno, de alguma maneira o que reflexa, polo menos, porque é a opción máis mayoritaria, e cando estamos así cara a cara, aínda moitísimo máis mayoritaria, claramente é porque Castelao non pode ser colocado dentro de unha única caixa, senón que, pola vida que levou, por como a levou, ao final tocou moitos paus, e aínda que aquí nos estamos referindo sobre todo eso, a que é Castelao, como consideramos a Castelao, si quixéramos, por exemplo, a memoria de Castelao, colocala tamén dentro dunha escolla, sería moi difícil, non? Me refiro ao Castelao republicano, o Castelao galeguista, o nacionalista, o Castelao antifascista, sería difícil, non? Que puidéramos escoller unha nada máis. Aínda así, dígovos que a mayoritaria foi un galego ilustre, que se levou como un tercio das respostas, pero a seguinte foi un artista, que creo que tamén colle un pouco de rebufo desta inclusión, non? Artista, en artista podemos meter un pouco de todo. A terceira foi un escritor, non? Que decía aquí antes, e supoño que isto a mellor sí que ven un pouco dado, e o temos falado cos rapaces cando vamos aos institutos, e ali sí que o recoñecen moito mellor como escritor que como calquera outra cousa. E é porque supoño que está incluído nas currículas escolares, sobre todo como escritor ou algún libro de lectura, non? Que se ofrece, e entón, supoño que ven por aí. E despois aparece como político, con moitas menos, pero bueno, aí hai outra parte da xente que optou por isto. Pero tamén nos dá un pouco a entender esa un pouco división, non división, sino diferentes lecturas sobre Castelao, porque seguramente a figura de Castelao vai ligado a distintas narrativas, como todo, e podemos identificar seguramente distintas narrativas sobre Castelao, unha seguramente a que representa a historia que nos conta o presidente do goberno cando abre a caixa deste cadro, non? Esta lectura que é de todos e que non é de ninguén e que, bueno, e logo temos unha lectura moito máis colocada en unha lectura máis política, non? Como referente do nacionalismo, pero incluso eso está moitas veces en disputa, non? O propio Alonso Montero, que morreu estes días, non? E que escribiu o libro ese sobre Castelao na Unión Soviética e que viña a decir que, bueno, nos venden un Castelao moi nacionalista, pero Castelao foi moitas outras cousas tamén, non? E incluso foi unha persoa que tivo unha relación bastante intensa en un momento dado co Partido Comunista, sin ser comunista e sin ser militante do Partido Comunista, non? Pero bueno, que é unha memoria. Todo isto tamén, ao menos para nós, fai que sea un personaxe interesante, non? Que de repente sea tan multifacético, que haxa tantas persoas que o poden entender de maneiras tan diferentes, e que ademais sea unha figura con unha memoria que a día de hoxe, máis de 75 anos despois de que morrera, é unha memoria que sigue en disputa, non? É unha memoria que de alguma maneira está viva, non? E iso tamén é un punto que nos interesa. Bueno, despois pasábamos a outra pregunta que xa empeza a ter así
algunha dúbida, non? Vos sabedes onde se pintou este cadro? Foi na Argentina. Argentina. A pregunta é máis fácil, que dicíamos, aquí apelamos á honestidade da persoa que responde. Sabes que este cadro se pintou na Argentina? Sabías que este cadro se pintou na Argentina? Bueno, non o sabía, pero bueno, personalmente, pero bueno. Claro, porque estivo claro, exiliado, claro. Entón, aquí vais a moito, e xa, digamos que menos da metade, menos do 50% da xente que contestou sabía que se pintou na Argentina. Era un pouco máis de xente que non o sabía. O cal xa nos dá tamén unha información interesante no sentido de que, bueno, claro, é unha imaxe que relacionamos con algo violento, coa guerra civil, cos mortos, cos paseados, coa narrativa tamén dos mestres, como un símbolo sobre o que actuou moito a violencia golpista, e é moi difícil que a xente hoxe en día relacione este cadro con outro lugar como é Argentina, como é América, como é a emigración e como é o exilio. Digamos que a historia do exilio é moitísimo menos coñecida, cada vez menos coñecida, e a historia do exilio galego realmente é unha historia que cada vez está diluíndose máis. Por eso a xente, supoño que non costalle máis relacionalo. E logo había outra pregunta relacionada con eso, e é: sabías que este cadro, desde que se pintou, permanece en Bos Aires? No. E aquí... De feito, por eso se recepcionou. Exacto. Pero, claro, a xente, recordemos que casi o 90% da xente que respondeu decía que coñecía o cadro. Entón isto que é unha réplica, perdón, Xesús, Sí. é unha réplica, claro. É unha réplica, digo, do cadro. Sí, bueno, creo Claro. que dixen antes. Xa, É unha reproducción que vale. fixemos, non? Xa, Fixémola vale, con todo o vale, cariño vale. do mundo para que fora máis parecido, Sí, no, Claro. Claro. No, de feito, pusémola no Culturgal a primeira vez e estaba como un lugar un pouco como desanxelado, non? Así apartado, e hubo xente que entraba e dicía: pero como está este cadro aquí, non? É que de feito houve que devolvelo. Houve que devolvelo. Sí, hubo que devolverlo. Sí. Era un préstamo. Pero bueno, eso, de repente, que o cadro permaneceu en Bos Aires desde que se pintou, pois aí xa, digamos que moitísima menos xente sabía que estaba aí, digamos, que esa relación tan directa con América, moita menos xente a coñecía. Si preguntábamos tamén si o cadro se pintou ali, por que estaba Castelao ali. Evidentemente toda a xente que sabía que este cadro se pintara en Argentina, pois sabía por que estaba Castelao ali, non? Que supoño que non temos dúbidas. Bueno, estaba exiliado, hubo algunha xente, supoño que rapaces máis novos que nos decía, bueno, estaría emigrado, tal, pero bueno, é unha cantidad moi pequena. Bueno, con todo isto, claro, toda esta parte de Castelao e en relación co cadro, a nós, por un lado, e o digo un pouco como desde aí o vamos a trasladar a obra. Castelao non vai ser o protagonista da obra que vamos a presentar, o protagonista e o fío conductor é o cadro, pero Castelao é unha presencia que cruza a obra de principio a final, e ainda que non está tan representado como nos gustaría a nós, pero de que de repente sempre nos pasa o mesmo, e que aquí había como 3, 4, 5 ou 6 obras de teatro, e había unha obra de teatro interesantísima sobre Castelao, sobre o Castelao ao que nos miramos para entender este cadro, que é o Castelao que, digamos, a partir do golpe militar, do golpe de Estado de 1936 e toda a súa etapa do exilio. Porque este cadro, bueno, isto non se preguntaba na enquisa, pero sí que vos lo pregunto agora. Este cadro, sabedes que está basado noutra obra de Castelao? Non. Claro, este é un cadro que digamos que é unha, non vou a decir unha copia, é unha reproducción a gran tamaño e en óleo dunha pequena lámina, un dibuixo, que formaba parte dos álbumes de guerra de Castelao.
non sei se os coñecedes. Bueno, a lámina onde estaba incluída a derradeira lección do mestre é un álbum que se chama Galicia Mártir, que publicou no ano 1937, pois a pouco de iniciarse, digamos, a Guerra Civil, e o publicou en Valencia. Entón, este cadro conéctanos moi directamente co Castelao tamén da guerra, que nos parece interesante, porque, bueno, Castelao sabedes que se libra da represalia en Galicia porque ele estaba en Madrid, no? O golpe de Estado se dá o 18 de xullo e 2 ou 3 días antes é cando se entrega no Congreso, digamos, o resultado do plebiscito do Estatuto de Autonomía que se fixera a finais do mes de xuño, e se iniciaba a tramitación parlamentaria do Estatuto de Autonomía de Galicia, que era, pois, o grandísimo obxectivo, pois, de todo a xente un pouco que se movía alrededor do Partido Galeguista, e que supusera un esforzo moi grande pola súa parte, e incluso que supusera que o Partido Galeguista participase da Frente Popular, no? O cal decisión que supuso a división do Partido Galeguista, supuso unha pequena escisión da ala máis de dereitas, na que estaba Vicente Risco, Otero Pedrallo e algunha outra xente, Filgueira Valverde, que se decidiron apartar porque o Partido Galeguista decidiu participar da Frente Popular, que era unha fronte absolutamente de esquerdas, no? E que ganou as eleccións, no? E sempre se acusa o Partido Galeguista de tácticamente ser moi débil ou moi torpe, e aí debemos de recoñecer, visto desde agora, aínda máis, que tácticamente foi un acerto, porque participar da Frente Popular supuso que se pudera en moi pouco tempo facer o plebiscito para aprobar o Estatuto de Autonomía de Galicia, e que contara con un apoio parlamentario suficiente para que logo fora tramitado e aprobado. O traumático e o tráxico, no noso caso, no caso galego, é que 2-3 días antes se entrega no Congreso, hai un golpe de Estado, e aí, digamos, que se interrumpe toda a vida parlamentaria, porque se trastoca absolutamente todo. Pero Castelao estaba en Madrid precisamente como diputado, fora elexido nas eleccións de febreiro, estaba ali, e a partir de aí, pois, queda en zona republicana, vai seguindo un pouco, digamos, os movementos do propio Congreso, no? Que primeiro se traslada a Valencia, despois se trasladará a Barcelona, e el, digamos, que vive ese momento dunha maneira un pouco extraña, porque Galicia é un territorio que queda, digamos, xunto con Navarra, é o único territorio histórico, digamos, que queda desde o primeiro día en mans dos golpistas. A diferencia entre Navarra e Galicia é que Navarra, os requetés e todos os carlistas eran asentes que formaban parte das forzas golpistas, e entón tomaron ali desde dentro, digamos que foi como un golpe tamén moi particular en Navarra, non independiente, pero digamos que formaba, que se fixo coas forzas que había dentro de Navarra. E en Galicia, aquí o que houbo foi pois unos cadros intermedios militares que secundaron un golpe de Estado, e que a partir do día seguinte que triunfan, que foi o 20 de xullo, 21, en prácticamente toda Galicia, en algúns sitios hubo unha moi pequena resistencia, como en Vigo ou en Tui, pero vamos, foi inmediato. O que desataron en Galicia foi non sei como decirlo, unha vaga de terror, de violencia extrema, que logo ademais serviu como banco de probas para espallada ao resto de territorios que as forzas golpistas iban conquistando, digamos, militarmente. Pero, desde a España republicana, onde estaba Castelao, a percepción que había era que en Galicia houbera un apoio mayoritario ao golpe de Estado, porque non se entendía de outra maneira, non hubo prácticamente resistencia, foi prácticamente inmediato, e entón o que, digamos, a opinión se realizaba no bando republicano era, claro, Galicia entregouse ao golpe militar, e ademais os homes galegos son os que están formando parte, os que están construindo un exército fascista que quere acabar con nós. Este era un pouco
como unha opinión bastante generalizada. E era algo que a Castelao tocáballe tanto que el foi un gran propagandista da República, no? Un dos artistas, digamos, máis implicados na propaganda a favor da República, propaganda a partir de obras gráficas, artísticas, como lle queiramos chamar, no? Pero non só iso, e digamos que o seu interés era contarlle ao resto da España republicana que en Galicia a xente non apoiaba o golpe de Estado, no? Primeiro, unha das primeiras accións que fan algúns republicanos ou galeguistas que quedaron en Madrid e logo en Barcelona foi crear as milicias galegas, no? Da República, un pouco para demostrar, e participando activamente para demostrar que había xente en Galicia que tamén quería defender, digamos, a legalidade democrática, no? Que non era verdade que se entregaran e que formaran parte disto. Iso, desde logo, non era certo, era unha mentira, pero que en aquel momento era difícil coñecer a realidade. En Galicia tamén as forzas golpistas supuseron nun primeiro momento que en Galicia todo o mundo se iba a apuntar voluntariamente para formar parte das tropas golpistas, e sucedeu todo o contrario, que non hubo absolutamente ninguna movilización de voluntariado. Entón, a partir 2 semanas despois, a finais de xullo, se ordena obrigatoriamente, digamos, que calquera varón maior de 18 anos, non sei hasta que idade, tiña a obriga de incorporarse ao exército golpista baixo pena de morte, directamente, se non te... E entón, eso, a partir de aí, é certo que por obriga, en Galicia, moitos homes pasaron a formar parte das forzas do exército, digamos, sublevado. E despois Castelao tiña outro interese, que é o que nos conecta co cadro, e é que el quería contar que era o que estaba pasando en Galicia realmente. Cal era a violencia que existía en Galicia, que non todo o mundo se entregara, no? A favor do golpe de Estado. E aí é onde crea eses álbumes durante a guerra. O primeiro é Galicia Mártir, son 10 láminas, e entre elas estaba exactamente a mesma escena que vemos aquí. Logo fixo outro álbum que era Atila en Galicia, e estes dous álbumes, que son do ano 37 e do ano 38, eu creo que, vistos desde hoxe, se os mirades, cada lámina, ¿no? Porque non son, en ninguna lámina hai unha escena de guerra, de frente de batalla, non hai dous exércitos, solo hai escenas de asesinato, de violación, de fusilamento, salvando as distancias, nos conectan moi directamente co que pasou, co que sigue pasando en Gaza, ¿no? A nivel das imaxes que nos trasladan, ¿no? De aniquilación, de aniquilamento dunha parte da poboación. E de alguna maneira, si queredes forzando, pero creo que non é forzalo tanto, para min eses dous álbumes son como unha das primeiras representacións gráficas dun xenocidio. Porque todas as escenas, se as vedes, son como asesinan a inocentes, a civiles, a mulleres, ¿no? En estas láminas hai bastantes representacións de mulleres violadas, asesinadas, ¿no? Que participan, ¿no? E aí é onde unha das escenas que escolle Castelao para retratar é como nese primeiro momento, ¿no? Xa no propio verán, un dos colectivos aos que máis se vai a asesinar é aos mestres, que despois eso pasou no resto de España, non? Evidentemente se identificou, non? A escola e os mestres como un perfil que había que exterminar, non? E isto nos conecta con algo que Castelao tamén conta en algúns textos, e que é unha verdade histórica, e que o único lugar de España onde non hubo guerra e onde non houbo dous bandos é en Galicia. Entón, en Galicia non podemos participar da mesma narrativa da guerra civil que en calquera outro lugar de España, porque que aquí non existiu, non houbo ningún frente de batalla, non houbo ninguna batalla, pero morreron milleiros e milleiros de persoas asasinadas. E simplemente o que hubo aquí, a pequena escala, foi un xenocidio, ¿no? Unha parte da sociedade decidiu que había que eliminar a determinadas persoas, ¿no? A determinados grupos sociais moi identificados, ¿no? E isto nos conecta porque digamos que esa época, finales dos anos 30, anos 40, é onde esta palabra xenocidio e os actos, digamos, de violencia que desbordaban a idea da guerra, da confrontación nun campo de batalla, estaban, digamos, empezando a suceder,
E un dos lugares onde empezou a suceder foi en España e concretamente, ademais, en Galicia, donde en moi pouco tempo, pois eso, hai certo baile de cifras, pero varias miles de persoas foron asasinadas sin ninguna razón máis que pertencían a un grupo ou a un sector que os golpistas querían exterminar. E, bueno, aí, digamos, nos conectamos ese cadro con esa lámina e despois está toda a peripecia, digamos, de Castelao, no, durante a guerra, sendo un pouco este propagandista da República que o leva por toda Europa, que o leva a Unión Soviética e que finalmente o leva a Estados Unidos. El era como un embaixador da República en Estados Unidos. E ali, e aí nos va a conectar con outro elemento importante que non quería deixar pasar, que é que el non fixo todo isto só, sino que el fixo todo isto acompañado de outra persoa, que era a súa muller. Non sei se alguén sabe como se chama a muller. Virginia. Exacto. Pois Virxinia, que era a muller de Castelao, Virxinia Pereira, é unha compañía fundamental. Eu creo que, non sei antes, pero desde logo a partir deste momento non se pode entender a Castelao sin a presencia de Virxinia. Era como realmente un tándem aí. Falo desde o momento en que o golpe sobre todo, pero Virxinia levaba acompañando políticamente a Castelao xa desde antes, porque Castelao foi elexido diputado nas Cortes Constituintes da República no ano 31 e cando se va a Madrid vaise con Virxinia. É dicir, Virxinia vive en primeira persoa acompañando a Castelao, digamos, toda aquela xuntanzas, debates parlamentarios nos que se estaba, por un lado, escribindo a Constitución da República e onde se estaba sentando a base dun novo Estado. E cando Castelao está en Madrid, que chega o Estatuto e que é o golpe de Estado, el xa estaba en Madrid vivindo con Virxinia. E cando se van a Valencia se van xuntos, e cando se van a Barcelona se van xuntos, e cando se va por Europa como embaixador da República, e cando vai a Unión Soviética van xuntos. E cando volven tamén, e cando se van a Estados Unidos están xuntos, e cando acaba a guerra, no 39, e eles son embaixadores da República en Estados Unidos, e de repente cae a República, acaba a guerra, e se quedan pues, sin absolutamente nada, están os dous en Nova York, vivindo, e de repente teñen que reconstruirse, teñen que reconstruir unha vida e teñen que reconstruirse como persoas nun país totalmente alleo. Eles non sabían inglés, estaban ali como pasando unha temporada, non había unha intención de quedar e se encontran metidos en ese país con outra idioma, con outra cultura, sin ningún apoio de ningún tipo, despois de recadar milleiros de dólares, non? Para a República, para que pudieran seguir coa defensa da República, se quedan ali sós. Están 2 anos en Estados Unidos, sin poder moverse dali, eran expatriados, non era fácil para un republicano español en ese momento conseguir entrar en outros países, e a Castelao costalle 2 anos conseguir, ou 1 ano polo menos, conseguir poder entrar en Argentina. En Argentina había un réxime, bueno, non era unha dictadura, pero era un réxime así bastante autoritario, digamos, que tamén produto dun golpe de Estado, e non apoiaba a República e non permitía que ningún exiliado republicano en principio entrara en Argentina. Castelao apela a que el de neno fora emigrante, porque o seu pai tivera un negocio na Patagonia, na Pampa argentina, quero decir, e pasou uns anos, creo que 4 ou 5 anos da súa infancia, e entón conseguiu que lle deran un permiso como antigo residente na Argentina. Entón, iso que lle permite, con un enorme apoio da colectividade inmigrante, que lle tramitou e fixo todo o posible por conseguirlle o permiso, e no ano 40 chega a Argentina, despois de 2 anos un pouco expatriado. E, bueno, vai morrer no ano 50 en Argentina, os 10 últimos anos da súa vida os pasa en Argentina, e aí é, no ano 45, cando pinta este cadro. Entón este cadro nos conecta o Castelao da guerra co Castelao do exilio, do Castelao que chega ao exilio, que está en Buenos Aires e que ali se convirte como unha especie de referencia, sobre todo do galeguismo, da defensa da democracia, do antifascismo, da república, e el consigue que gran parte da masa emigrante
tanto de Buenos Aires, Argentina, como de Montevideo, Uruguai, asuma esas ideas democráticas, ¿no? Fai unha intensísima campaña para que, digamos, a colectividade emigrante se posicione, ¿no? E el non reinventa o Partido Galeguista en Bos Aires, pero sí que crea as irmandades, a irmandade, creo que eran as irmandades galegas, que sería como unha versión cultural do Partido Galeguista, porque el decía que había que conseguir primeiro, digamos, espallar, ¿no? E conseguir, digamos, espallar como unha cultura propia, uns valores, unha identidade propia antes de exercer, digamos, unha práctica política, ¿no? Dentro dun formato de partidos. Era bastante crítico co formato dos partidos no exilio, porque evidentemente había unha serie de dúbidas sobre o que pode representar un partido político que está no exilio e que non ten contacto, digamos, coa realidade do seu país, ni siquiera dos seus militantes, ¿no? E el defendía un pouco a legitimidade, que a legitimidade republicana procedía das últimas eleccións democráticas que houbera no ano 36, ¿no? E, bueno, a partir desa idea, incluso intentan montar, e montaron en Bos Aires, en Argentina, o que se chamou o Consello da Galiza, que era como unha especie de goberno no exilio, que nunca chegou a funcionar, porque a idea era que estivera conformado por todos os diputados e diputadas, que non había, diputados galegos no Congreso, elegidos nas eleccións do 36. Pero, en realidad, só chegaron a participar 5 ou 6 diputados, non, nese Consello da Galiza. Pero, bueno, a nós nos interesaba ese momento porque é o momento en que se pinta este cadro no ano 1945. E ademais hai outro ingrediente nesa altura, non? Da súa vida, e é que Castelao, sabedes que tiña problemas de visión, non? Isto é bastante coñecido, non? Pero en este momento prácticamente é cego. Xa había moitos anos que dun ollo non veía nada e do ollo que tiña algo de visión foina perdendo hasta prácticamente perdela toda, ¿no? Entón a nós tamén nos interesaba na obra falar dese Castelao que está exiliado con toda esa carga, pero tamén colocar a ese Castelao que é unha persoa prácticamente cega, ¿no? Que é unha maneira que na narrativa de Castelao casi nunca está presente, ¿no? Sí, sabémolo, pero realmente non existe unha representación do Castelao prácticamente cego. E a nós nos interesa porque estamos traballando sobre un cadro de grandes dimensións que se supón que pintou unha persoa cega. E entón, bueno, é interesante porque hai como unha certa paradoxa, ¿no? Nesa idea, e sobre todo que é un cadro que se convirte en un símbolo, ¿no? Da arte, un símbolo da nosa memoria, pero tamén como unha referencia da nosa arte contemporánea, digamos, ¿no? Pero había aí unha paradoxa que nos interesaba, ¿no? E é certo que se recollen en moitas cartas de Castelao, de outra xente, da propia Virxinia, todos estes problemas que tiña Castelao para pintar, para dibuixar, ¿no? É algo que aparece con bastante frecuencia nesa correspondencia. E aí é onde tamén a presencia de Virxinia se convirte en algo aínda máis importante, porque non é só unha compañeira política, non é só unha compañeira vital, non? De que nos quedamos durante anos vivindo fora do noso lugar, en un lugar que non coñecíamos, sino que ademais ela é, digamos, a persoa que o acompaña e que o atende como unha persoa con unha discapacidade visual, non? Que necesita un apoio, imaginábamos naquela época, pois moito máis, non? E entón nos interesa tamén a figura de Virxinia, ou a parella, non? Pensar a Castelao tamén en parella, porque ao final a figura de Virxinia é que conecta Castelao con moitas outras cousas, non? Coa cegueira, coa política, coa vida, cos tombos que lles tocou vivir xuntos, non? E, bueno, pois a presencia de Virxinia, aínda que va ser un momento un pouco fugaz, pero tamén vamos a tratar de que estea, porque nos parece que é unha figura que axuda a entender moito mellor a Castelao, a percibir un pouco millor a Castelao, e non como unha figura subalterna, sino como unha figura
que estaba ao mesmo nivel, digamos, de Castelao, e que ademais Castelao morre no ano 50 e Virxinia sobrevive a Castelao casi 20 anos, me parece, que morre no ano 70 ou máis ou menos por aí, e cando Castelao morre, Virxinia asume, digamos, o liderado moral e simbólico do galeguismo republicano e do galeguismo exiliado en América. E digamos que toda a comunidade emigrante e todos os exiliados que cando Castelao vivía contaban con él pues, para que vaya a participar en todo tipo de charlas, debates, meetings, seguiron invitando a Virxinia. E Virxinia seguiu participando moi activamente en política na Argentina, representando o legado de Castelao, pero non era de segunda man, non? A xente percibía que ese legado era un legado en primeira persoa, non? De primeira man. Recoñecíase de alguna maneira que Virxinia formaba parte, non? Desa figura que exercía, digamos, ese simbolismo, non? E ademais se convirte na maior defensora do legado intelectual e artístico de Castelao. E ela, incluso desde Argentina, ten que litigar durante moitos anos coa familia de Castelao para conseguir que a obra de Castelao permaneza unida e que o destino de toda a obra artística e intelectual de Castelao sea o Museo de Pontevedra. E consigue chegar a un pacto coa familia... Hola. Nada. E consigue chegar a un pacto coa familia de Castelao, polo cal, mentras ela viva, a familia de Castelao non vai exercer ningún dereito sobre a obra de Castelao. E entón lle permiten que sea ela a que tome as decisións. Entón, que teñamos gran parte da obra de Castelao no Museo de Pontevedra débese, en gran parte, ao traballo e o esforzo de Virxinia. E que permaneza dentro dunha certa unidade, non digo todo, pero digamos que detrás dese logro está moito do traballo de Virxinia, non? O sea, que decir que non é simplemente unha figura subalterna, sino que sobrevive a Castelao non só físicamente, sino que gran parte do legado e de que a figura de Castelao chegue dunha maneira máis completa débese a Virxinia. E entón, bueno, aí hai varios elementos, o exilio, a presencia de Virxinia e o mundo da cegueira, que é importante para nós. Ao achegarnos ao mundo de Castelao como unha persoa cega, con unha discapacidade visual, non só queda como anécdota da súa vida, sino que, bueno, nós estamos agora desde hai uns anos tamén con esta preocupación, este debate interno de si o teatro debe ser accesible a todas as persoas, digamos, da sociedade, e un pouco recoñecer que as persoas sordas e as persoas cegas moitas veces, polo menos no noso caso, quedaban expulsadas, marxinadas do noso teatro porque era imposible que pudieran asistir, non? Entón, bueno, levamos un tempo aí incorporando a lingua de signos dentro de escena para que o público sordo tamén poda vir a ver as nosas obras, tamén a través da técnica da audiodescripción pues, conseguir que as persoas cegas podan seguir as nosas obras, e neste caso o que queremos é colocar encima do escenario, evidenciar, digamos, a presencia ou a posible ou a potencial presencia de persoas cegas tamén na sala. Poden estar ou non estar, pero nós estamos concebindo esta obra de teatro pensando en que entre o público pode haber e debe haber persoas cegas e que nós queremos que entendan a obra. E máis alá, estamos concebindo a obra como si Castelao estivera entre o público e nós quixéramos que entendera e seguir a nosa obra, non? Entón, por iso, colocamos digamos, a audiodescripción, que é unha técnica narrativa que se usa para que unha persoa cega ou con discapacidade visual poda seguir unha película ou unha obra de teatro e que consiste en que, a través normalmente dun auricular, vai recibindo, digamos, a descripción do espacio, dos decorados, de como van vestidos os personaxes, como funcionan as luces, os movimentos, as accións, non? E hai que colocalos, digamos, insertos entre as partes dialogadas, non? Hai un traballo aí de edición, de axuste e tal. Isto normalmente queda moi invisibilizado para o resto do público porque é ese auricular que unha persoa pide a mellor na entrada e o resto do público non o percibe. Nos colocamos a audiodescripción encima do escenario e durante a obra vamos a facer unha audiodescripción en directo e a viva voz.
É dicir, hai un personaxe que é como unha especie de narrador audiodescriptor que está facendo que desde o escenario todo o que ocorre aí poda, digamos, ser seguido por persoas cegas. Isto tamén é como unha maneira de evidenciar, no, que hai o que son necesarias formas distintas de contar unha historia para chegar a todo o mundo. Nós non sabemos se isto é posible. É unha parte que estamos experimentando, non porque sea teatro experimental o que facemos, sino porque en este caso sí que estamos experimentando un pouco con unha narrativa hiperinclusiva, que a mellor o que fai é que colapsemos todos e ao final querendo abarcalo todo que non cheguemos a ninguén, pero estamos metidos nesta batalla e para nós tamén o escenario é un pouco ese campo de batalla onde facervos partícipes, se queredes, pois un pouco disto e a partir de aí, pois, velo. Pero bueno, é un pouco que a nivel narrativo ten un pouco esta... incorporamos este ingrediente e condiciona como contamos toda a obra. É unha obra moi falada, moi discursiva, casi poderíamos decir que como unha obra de teatro ou un relato construído en escena, non? Máis que unha obra de teatro, poderíamos verlo un pouco por aí, pero ten esa razón de ser. E, bueno, hai outros elementos que se vades a ver agora os saberedes, utilizamos unha serie de maquetas, se ides a unha biblioteca pois, da ONCE, que son os únicos que a teñen, ademais de textos en braille, encontraredes moitas pequenas maquetas que reproducen esculturas, edificios, ao mesmo tempo que cadros con distintas texturas, no? Todo para poder ver coas mans. E nós na obra utilizaremos tamén unha serie de maquetas como as que hai nese tipo de bibliotecas e que se utilizan para recoñecer espacios a través das mans, do tacto, no? E entón a obra non ten ningún decorado, é só un espacio baleiro e a través da lectura, do tacto, a idea é describir o espacio onde estaría ocorrindo cada escena. Unha persoa cega, o propio Castelao, non vería o escenario e a través do que nos lle contamos de ahora estamos en este escenario e vamos a describirlo a través dunha maqueta, esa persoa podería, no, imaginar como é ese escenario. Ao público que ve, o que lle estamos invitando é a imaginar a partir desa descripción, aínda que inevitablemente va a haber un espacio, pero é un espacio que non é ilusionista, non? É un espacio que é evidenciar que é un espacio baleiro, non o que tes diante. Bueno, é parte da operación que estamos así intentando. E, bueno, non sei se chegarei ao final, pero, bueno, seguindo e volvendo a Enquisa, hai outro personaxe importante que non podemos deixar atrás dentro do cadro. Díxemos que isto era unha lámina, o título, A derradeira lección do mestre, procede da lámina que vos contei antes e desa intención de Castelao de representar escenas que contan a violencia que estaba ocorrendo en Galicia, non? E realmente na lámina era un mestre nun camiño que foi asesinado e, bueno, hai todo o simbolismo do cadro que se nos dá tempo despois entramos un pouco aí. Pero no cadro, neste cadro, con estas dimensións, pintado en 1945, a figura do home morto non é un mestre, porque Castelao fai unha operación aí. Só hai dúas diferencias entre a lámina e o cadro. Unha é que no título do cadro hai unha errata, ou un hiperensebrismo, como lle queríamos chamar, non? O título, como aparece aí, é A derradeira leición do mestre. Pero na lámina, que leva, como en moitos dibuxos de Castelao, leva, digamos, unha lenda, un texto debaixo, non? Como nas viñetas, incluso nas láminas de guerra, cada unha leva unha lenda, non? Que axuda a entender a imaxe que se representa, non? E cando Castelao escribe de puño e letra na lámina o título do cadro, ou a lenda, que non era un título, era unha lenda, ele escribe a derradeira lección do mestre, non? Hai unha diferencia de escrita. E a segunda diferencia, e máis importante, que non é anecdótica, sino que é intencionada, moi intencionada, é que a cabeza da figura do home é completamente diferente. Se comparades a lámina como é a cabeza do home e mirades o cadro como é, son totalmente distintas, son dous homes distintos. Porque esta cabeza dese home é un retrato de Alexandre Bóveda.
non vou a decir que hai un documento que o demostra, porque este cadro non existe documentación que nós veramos con ela sobre como foi pintado e tal. Castelao na súa correspondencia nunca fala deste cadro. Nas revistas de emigración... Bueno, este cadro presentouse nun acto, e por eso levo o retrato de Alexandre Bóveda, presentouse nun acto que organizaba un centro de emigrantes que era o Centro Ourensán de Bos Aires. Era unha homenaxe a Alexandre Bóveda. Ali os exiliados e os emigrantes no ano 42 crean o Día dos Mártires Galegos. E o crean o 17 de agosto, que é o día que fusilan a Bóveda. E cada ano facían un acto para recordar a morte de Bóveda e para recordar a morte de todas aquelas persoas que foran asesinadas polos golpistas por defender, digamos, a democracia. E este cadro se presenta nese acto do ano 1945, 17 de agosto, que era un acto social onde, bueno, todos os exiliados, moitos emigrantes se xuntaban para recordar as persoas que foran asesinadas. E no ano 45, nese acto, preséntase un busto en bronce de Bóveda. E ese é o acto principal. Tanto na correspondencia de Castelao, como nas cartas que lle mandan a Castelao, como nas revistas da emigración galega, como no órgano oficial, digamos, do Partido Galeguista en América, que era a Nosa Terra, falan abundantemente do acto, artigos enormes, crónicas enormes, e só falan do busto que se presenta de Alexandre Bóveda, que era dun escultor galego emigrante en Argentina que se chamaba Domingo Maza, pero que levaba moitos anos ali, non? E Domingo Maza fai ese busto porque Castelao lle fai un retrato a lápiz que se conserva, faino de memoria, de Bóveda. Entón, ese retrato consérvase, un retrato a lápiz. A partir dese retrato, que é do ano 42, me parece, faise ese busto que se presenta aí, e este cadro en ningún sitio se fala del. Ninguén, ningunha crónica da época, ninguna revista, nin siquiera fan mención a que estaba o cadro ou que se presentaba ali. Hai unha foto do acto, dese acto do ano 45, onde este cadro está de telón de fondo. E o que fai a xente é que se coloca diante para que lle fagan as fotos, non? Entón van pasando, e isto é como o telón de fondo onde se fan. Entón, a nosa conclusión sobre este cadro é que se fixo como un mural sobre lenzo, ampliando unha lámina moi representativa de Castelao e que era moi coñecida, para realmente que servira un pouco como decoración para un acto de homenaxe a Alexandre Bóveda. Non tiña marco nin nada, ali se ve como que está colgado como un pano, non? E a única operación que fan é precisamente colocar o retrato de Bóveda, porque era para presentarse nun acto dedicado a Bóveda. E entón utilizan o mesmo retrato. Se comparades tamén ese retrato a lápiz de Castelao coa cara do home que aparece aí, é moi parecida, non, tamén. Entón, bueno, non queda dúbida, digamos, de que este é un cadro, o cadro concretamente, non pintado para homenaxear aos mestres, senón para homenaxear a Alexandre Bóveda como mártir galego, como representante de todas as persoas que foran asesinadas, incluídos tamén os mestres. Pero aquí, digamos, que se fixo con un motivo moi concreto. E logo, eso nos conecta que a figura de Bóveda... Pero, disculpa, podo interrumpir? Sí, claro, todo o que quirades. Entón, digo, por ver se entendín o que estás expoñendo, o sea, entón entendemos que a lámina original sigue claramente feita por Castelao, pero o cadro non hai evidencias ou non está claro se foi unha réplica feita por outras persoas ou participou o propio Castelao. Bueno, ves o que entendiches perfectamente, ainda que eu non o dixera. Sí, isto é un pouco a dúbida. Pero entón eu tiña tamén a dúbida que dice a cara de que digamos, no propio cadro que a cara se modificou para que se sexa de Bóveda, porque no original non se asemellaba a cara de Bóveda, entón que Castelao non o estaba facendo para él ou non, a lámina non ten nada que ver con Bóveda. A lámina é, si mirades o álbum este de Galicia Mártir, son 10 láminas, 10 dibuxos e 10 escenas de terror, non? Cada un é moi diferente, e esta é unha escena que quere representar precisamente e recoñecer como tantos mestres foron asasinados, non? E sí que está claramente
dirixida a denunciar un pouco a persecución e o asasinato de tantos mestres, non? Que nós incluso buscamos, porque non sei se sabedes, Castelao tiña 2 curmás que eran mestres e que morreron, non sei se vos sona o Vou Eva, a historia do Vou Eva, un barco, bueno, un barco no porto de Vigo, donde un día unha serie de homes perseguidos, pois por ser galeguistas ou por non facía falta moito para ser perseguido, tiñan contratado, digamos, os servicios dun pequeno barco, un vou, para intentar escapar. E hubo unha delación e entón, digamos, as forzas militares golpistas deixaron que entraran no barco e cando, antes de que puderan sair, cercáronos e lles dixeron que estaban rodeados, que se entregaran, e todos os tripulantes decidiron suicidarse antes que entregarse. E 2 curmás de Castelao estaban nese barco, eran mestres, e nós pensamos que a lámina podía ter que ver con iso, pero a lámina é anterior, é un mes anterior, o sea que non, digamos que é unha representación de algo que lle contaron a Castelao sobre ese tipo de sucesos. Claro, por exemplo, desde a ignorancia de non coñecer nada de como isto, cando ves o título de Herede da elección do mestre, pensei, claro, claro, será que Castelao admiraba a Bóveda, tiña como seu mestre, diría, a derradeira elección do meu mestre antes de morrer, pero iso que non Sí. ten nada que ver con sí. O sea, non estamos negando esas lecturas, ¿no? A mí me parece que son válidas, ¿no? Simplemente é indo ao puro feito, ¿no? Ao feito demostrado, ao feito documentado. No, hai demasiadas dúbidas, pero eso non significa que escolleran esta lámina concretamente porque podía haber, ou porque estaba tamén un pouco a intención de recoñecer a Bóveda como un mestre, pois, para Castelao e para tanta xente, non? Que eu creo que sí, que estaba eso seguramente presente, non? Esa reflexión, non? Pero en este caso, digamos que para un acto en homenaxe a Bóveda, donde este cadro pois, é como, bueno, un ingrediente máis, un elemento máis que quere reforzar a imaxe de Bóveda, non? Pois o colocan aí como morto, el non morreu nun camiño, non? Pero si foi asesinado e fusilado, non? Aí no Monte da Caeira. Entón, bueno, hai moita ambigüedade arredor do cadro, moitas lecturas son fáciles, son posibles, me refiro, e non son inválidas, creo eu. Pero era un pouco como ir aí de que, bueno, que importancia pode ter que Castelao pintara ca súa man o lenzo completo ou que non o fixera el. Si el recoñece a autoría sobre ese cadro, si el participa na elaboración do cadro, e está asinado. Hasta eu non o fixemos, pero poderíamos encargar unha proba, como se chama? Caligráfica, non? E seguramente non coincide as letras do título ca letra de Castelao, non? Esas son unas letras moi ben feitas, moi de imprenta, non? Si miras o texto que acompaña a lámina, outro tipo de caligrafía totalmente diferente, non? Pero en todo caso a reflexión vai máis alá diso, e é realmente que este cadro sea un símbolo, que sea un testemunho daquela época, depende exclusivamente de que o pintara Castelao. Bueno, pode ser unha pregunta que quede aí no aire, e aí cada un que responda, non? E tamén é un pouco cuestionar aquel acto inicial da Cidade da Cultura onde fala o presidente e el expresamente di este cadro importante porque o pintou Castelao, non? E dicir, bueno, e se quitamos ese ingrediente, entón que pasa? Porque ao convertir a Castelao nunha figura do espectáculo, non? O que están facendo é ocultar as razóns reais que hai detrás desa escena, non? E a mellor o importante non é que sea de Castelao, sino que é un testemunho claramente desa época e que nos está contando 90 anos despois o terror desatado en Galicia por un sector moi minoritario da sociedade, pero con moito poder, non? E un pouco nos o que estamos tratando de recoñecer é un pouco tamén a importancia desa historia que hai detrás, non? Mais alá de nomes e de crear todo este de convertir a Castelao nun símbolo, nunha estrella, nunha persoa un pouco fora nun senio, non? Perdón, unha última cousa. A dualidade que comentaches entre elección, que había diferencia entre a lámina e o cadro, iso, sabes se responde a algunha motivación? Ou... Non o sei, podemos elucubrar, pois eso, que a mellor no momento en que, decir, non quero facer ninguna afirmación, así, pero seguramente Castelao non cometería ese, que non lle chamo nin erro, si el xa escribiu unha lámina onde de maneira natural lle chamou lección
pois non sei, parece como un impresebrismo como para facelo máis galego, non sei, poderíamos elucubrar. Eso sí que é un pouco anecdótico, pero unha diferencia mínima, hai unha letra, pero que nos pode estar dando tamén algún tipo de información, non? Sí, quizás non é tanto como un quero dicir, se hai algún filólogo galego aquí que me corrixa, pero igual é unha variante igual dialectal que en algunha zona concreta se utilizaba de elección e por iso, quero dicir, ainda que el sepa que normativamente non é, pois sabía que onde el fale estaba, pois se utilizaba a elección. Sí, pode ser, pero claro, estaba exiliado, estaba en Argentina, evidentemente rodeado de unha comunidade galega moi plural, pero onde había xente de toda Galicia, claro. Sí, é certo que se presenta no centro ourensán, ¿no? Pero bueno, son actos nos que participaba un pouco toda a colectividade. E bueno, teño que ir acabando, porque nos estamos quedando sin tempo, non sei se queredes comentar calquera cousa. Simbolizan algo as árbores. Bueno, esa é a última parte do test, pero como non vamos chegar... Sí, era un pouco como... Claro, podemos empezar a... que tamén é bonito, non? Hai unhas árbores aí. E para ti que significan? Despidas, unhas árbores representan a Galicia... Arrasada. A xente responde moitísimas cousas, non? Algúnas son moi bonitas, pero... creo que teño aquí recollido algunhas, pero casi todas van por esa visión, un pouco triste, un pouco... Léoche, que crees que representan as árbores do fondo? Morte, soidade, desolación, terror, guerra, hostilidade, medo, dor, esquecemento, Galiza, país mutilado, tristura, país que esmorece, desacougo, resistencia sen froito, os ideais que matou o fascismo, a alma, os vencedores, a sombra dos asesinos, o franquismo, a miseria, a liberdade mutilada, descabezada. E, por exemplo, os nenos, xa que entramos aí, que vos parece que representan? Pois, a mí me parece como patas arriba, non? Como que está así, de volta. Pero cal, os nenos ou as árbores? As árbores. Se lle das a volta ao cadro parecen dúas pernas como con zapatos. Sí. Pero os nenos, que tamén é unha figura que sempre se fala moito do cadro, que vos parece que representan? Desolación tamén. A perda tamén, non? A perda dunha cultura, eso que se está resinando naquele momento, o do... Para mí é por non entender nada. Os nenos se alucinaron, Sí, sí. Pero a mí tamén me suscite esperanza. Sí. Hai un que está apoiando o outro, con unha cara moi serena. Pois a mí ao revés, a falta de esperanza, pero bueno, visto así, tamén non pode ter... Pero Castelao non, morreu alá, pero non se rendiu, seguía pensando... Sí. Claro, É unha das claves de Castelao, digo, que era eso. Nunca rendirse, e Virxinia igual, hasta que morreu defendeu a República. E xa estamos nos anos 70, non a defendían nin os exiliados. Tamén pudo Virxinia axudalo a pintar o cadro. Pudo, sí. De feito, ela di nalgúnas cartas que o axuda. E que lle colle a man, e que lle leva, e que lle está constantemente dicindo que ten que corrixir, se as proporcións están ben ou están mal. Pois mira, leo vos algunha... Unha das preguntas era que significan para ti eses nenos. E hai un pouco as dúas visións, non? Tristura, pero outro di futuro, representan o pobo, a injustiza, a soidade, a inocencia, o desamparo, a orfandade, desolación, pero tamén din a aprendizaxe. Bueno, hai un que está, apuntámoslo porque era divertido, que o maior é a nazón galega, a morte da autonomía e o estatuto, o pequeno é o pobo galego que chora pola perda, non? O sea, que a xente capaz de... Pero bueno, moita xente, ou autores, se queredes máis desde o mundo da arte ou da historia, sí que falan moitas veces de que aí podería estar un pouco a esperanza do futuro, non? Como que ese bóveda
que realmente, no, a bóveda entendémolo como os que coñecedes a bóveda. Un alcalde progresista... Pero digo, como máis a nivel simbólico, non? Un pouco no momento da súa morte ou as razóns da súa morte. Digo, é un pouco como ese sacrificio, non? Un reflexo, claro, do que estaba pasando. Ele foi unha víctima. Claro, e é como un pouco esos últimos momentos de Bóveda asumindo que o iban a matar, non? Representa como eso, vale, eu sacrifico a miña vida, bueno, é un pouco unha narrativa que hai un pouco alrededor dese momento e de Bóveda, non? Sacrifico a miña vida a ver se con iso consigo que a vida colectiva pois se salve, non? E de alguma maneira a morte del, digamos que sería a lección que quere, por eso se mantén o título e supoño que por eso escolleron esa lámina, non? A derradeira lección do mestre. Cal sería a derradeira lección de Bóveda? Pois un pouco eso, eu sacrifícome por un ben superior Deixar unha semente. e deixar unha semente que serían eses nenos, non? E entón digamos que eses nenos que están contemplando a ese corpo morto están aprendendo a derradeira lección que lles dá esa corpo. E se supón que esa lección, esa aprendizaxe desa lección de dous nenos que teñen toda a vida por diante, pois sería un pouco esa imaxe, non? Que decías da esperanza, non? Nós agora, 100 anos despois, sabemos que eses nenos non puideron facer moito, non? Son votantes do partido. Pero os fillos deses nenos ou os no, tamén estamos un pouco aí e bueno, non nos dá moito máis tempo, pero bueno, creo que nos queda simplemente, claro, a obra se chama Ictus e con isto douvos un pouco lazo para que non vos vayades coa cabeza colapsada. Todo isto, como vemos, ten moito que ver con un golpe, no? Con un golpe de Estado. E un golpe de Estado que afecta, no? a nosa memoria colectiva hasta o punto de que o presidente do noso goberno se presenta en público e é capaz de demostrar unha amnesia selectiva e unha recolocación de recordos e de invención de cousas sobre outras, no? Que isto en psicología está recoñecido como unha alteración da memoria, pero xa, no? Entón, bueno, que nos ven a demostrar é que somos unha sociedade que ten un trauma, non só o presidente do goberno, ele está contando unha historia que recibiu, que aprendeu e que moita parte da sociedade comparte, no? Entón, é como que hai un trauma aí, un trauma colectivo que ten que ver coa nosa memoria, no? E entón, ictus, en latín, significa golpe. As persoas que sufren un ictus, a veces, sufren un dano cerebral. Estou falando de persoas que non teñen ninguna secuela física, de problemas de mobilidade, non? Pero sí que a mellor, e isto é un caso que é real, e nós, dentro do proceso da obra, entramos en contacto coa Asociación Dano Cerebral Galicia e entrevistamos a moitas persoas con dano cerebral, moitas delas tiñan a causa dun ictus, ou dun tumor cerebral, dun accidente laboral que afectou a cabeza, e falamos sobre todo con aquelas que tiñan alteracións da memoria provocadas por un ictus, ¿no? Por un golpe. Que fala da asociación Sarela, perdón. Sí, antes era Sarela, agora vale, é unha asociación do ámbito galego, pero sí é a mesma. E entón, cando nos contan o problema que teñen de memoria, ¿no? Como decir, es que non me podo acordar, e para elas é, como decir, para nós é fundamental completar cada recordo, é fundamental recuperar a memoria, porque se non conseguimos completar os recordos e ter esa memoria, non podemos convivir en sociedade. E isto é o que nos estaban contando varias persoas, ¿no? Entón, temos que exercitar a memoria, necesitamos todo tipo de ferramentas para que a nosa memoria este en activo, engrasada, porque senón non é posible, nos quedamos illadas. E cando nos contaban o proceso polo que eles pasaron, desde non sei que me pasa, hasta teño un dano cerebral, teño que asumilo e teño que recuperar a memoria, é tan parecido ao trauma psicolóxico que conta un psicólogo de como afecta o golpe militar do 36 non só a xente que o sufriu directamente, sino a segunda, terceira e incluso a cuarta xeración, que eran relatos moi parecidos, ¿no? E entón, o que vamos a intentar contar toda esta historia ou o máis aproximado a isto que vos contei a través de outra historia máis, que é a historia dunha muller que sufre un ictus o día que se presenta o cadro no acto de recepción coas autoridades ali. Unha muller que está ali presente e que lle dá un ictus durante ese acto e perde a memoria. E entón é unha muller que
que quere volver ese momento porque non sabe que facía ali. Non estaba invitada, e que facía eu aí? Pero vive esa muller aínda, non? Vive. Sí, vale. E entón, porque non lo está contando. E entón volve aí e trata de reconstruir ese momento para ver, buscando que fai ela aí. E para nós é un pouco unha metáfora, non sei se entenderá, de nós mesmos, no? Desta sociedade, de que a mellor o que deberíamos de facer era tamén volver a ese momento do golpe e tratar de reconstruir a memoria, recoñecer que pasou e non esquecer, sino recordar. Pero non podemos recordar cada un polo noso lado, no? Témolo que facer xuntos, no? Senón o trauma a nivel colectivo seguirá aí presente. E entón de aí ven o nome. Ictus, un pouco por esa relación con golpe súbito, golpe tal. Por eso me dicías antes fora de cámara que non tiña nada que ver aí coa... Bueno, algo ten que ver, bueno, ten moito que ver, pero bueno, non iba por ese lado precisamente, non me ibas a falar do ictus da enfermidade máis coñecida. Está presente, Claro, está presente e facemos sí. un retrato dunha persoa que ten un dano cerebral, claro. Un dano cerebral, adquirido. Sí, adquirido. Sí, é miña irmá, ten un dano cerebral adquirido. De feito está na asociación que comentaste antes. É socio da asociación. Pois bueno, hasta aquí. Última pregunta, porque aquí tuvimos... Non hai entradas, para Santiago non hai entradas. E outra pregunta, por que veces por 3 días non actuades 8, 20, 27? Si souberades... Non labrego que tampouco fai entradas nunca. Por certo, que segue sendo no auditorio. Sí, no auditorio. Si souberades o difícil que conseguir 3 días o auditorio de Galicia. Pero nós, claro, ao final, a decisión é o sitio máis grande, son poucos días, pero a nivel de público equivale a estar un mes no Salón Teatro. A mí non quería poner unhas vecinas en na Sala Capitolio. Estamos en Pontevedra o venres seguinte, o venres 27, aínda... Non, hai entradas. Para Pontevedra hai entradas e é o mellor teatro que hai en Galicia. En que sitio é? Auditorio a Fundación. O sea que desde calquer sitio vais a ver ben. Logo estamos en Vigo, aínda hai entradas, bueno... Isto teria todo colgado na página vosa aí. Sí, na nosa web, grupochevere.eu. Aí mirades os sitios onde estamos e o enlace ás entradas. En Ames, que está aquí cerca, ¿no? En Ames creo que quedan 4 ou 5 entradas, sí, nada máis. Sí, estamos en maio 2 días, pero tamén está... Que eu, vamos, estamos encantados do risco que toma a xente sin saber o que se vai encontrar, pero vamos. Pero bueno, temos máis, en Ourense, bueno. Eu só vos quero dar os parabéns, porque despois non vamos ter a oportunidade de darvos. Bueno, eu os daría despois de ir a ver a obra. Non, eu mexicano non dudo, o sea, co que me estás contando, os parabéns e alucino que a cantidad de traballo que hai detrás, con... O sea, me parece un esforzo pola vosa parte neste ano. Bueno, leva un esforzo. Que tempo vos levou? Ano e pico? Os levamos desde o verán do 24, pero non dedicados en exclusiva a isto, claro. Sí, compaxinado. Pero digamos, todo o proceso, sí. E agora, pois sí, desde novembro, xa con ensayos e tal. É difícil, para nós tamén é difícil. É un formato aínda documental e, bueno, seguimos tratando de contar isto dunha maneira documental, que é menos teatral, cada vez ten menos teatralidade e ten máis elementos documentais. E, bueno, polo menos hasta aquí chegamos. Bueno, perdón, toca a mí facer o papel de remate que as dúas pechas no centro. Moitas grazas a todos. Bueno, a ver, a contar eles, a ver si conseguimos levar esto. Sí, bueno, Claro, sí, o sea, decía, oye, seguro que me faltaba ahí, claro, que había super